eólica, 80% da capacidade eólica é propiedade de cooperativistas e de persoas individuais. O nivel de aceptación desta enerxía entre a poboación é moi alto. Non é sorprendente, a aceptación é maior entre os propietarios. Na cidade de Sinti, por poñer un exemplo, que ten 12.000 habitantes, o 98% da electricidade de orixe eólica e o 58% dos fogares participa nas cooperativas propietarias dos xeradores eólicos. En Galicia, potencia eólica, a situación é moi diferente. A práctica totalidade dos parques eólicos son propiedade dos monopolios controlados por grandes bancos. A práctica totalidade do capital das empresas non é galega. A súa implantación desenvolveuse con nepotismo e especulación. Na súa instalación destruíronse concellos e comunidades de montes. En Alemania, señor conselleiro, o 51% dos máis de 50.000 megavatios da súa capacidade renovable son propiedades de agricultores ou de ciudadanos individuales. Isto representa nada máis e nada menos que 100.000 millóns de dólares, 80.000 millóns de euros en inversión privada. Simplemente digo isto porque é posible outro modelo diferente. Cando falamos de producción eólica, falamos dun sector clave para Galicia, para a producción de enerxía limpa, para a reducción da dependencia enerxética. A producción eólica non necesariamente implica a reducción da dependencia enerxética. É un factor clave para o futuro, no que inevitablemente se esgoten os recursos, os fósseis, para a xeración de enerxía. Pode ser tamén nestes tempos de paro e de desesperanza un sector creador de emprego e de riqueza de xeitos de vida para a xente, sobre todo no rural, que lles proporcione rendas adicionais. Pode servir para conter un modelo xeralizado de autoconsumo e pode servir para que no rural os agricultores obteñan rendas adicionais. Pero en Galiza temos un modelo da monopolización do vento. Modelo da monopolización do vento por eses monopolios dos que antes falaba este libro, que ademais está morto, señor conselleiro. Ese modelo está morto. Por moito que queiran porfiar o señor Feijóo, como ben se dixo antes, este modelo fracasado. Ningún megavatio do concurso eólico foi instalado. Vostedes saben que con estas medidas non van a axudar a cimentar o futuro. Modelo fracasado porque estaba baseado na ineficiencia, nos grandes impactos ambientais, e todo estaba coberto porque pagábamos todos as primas que facían que estas personas que eran adxudicatarias de un concurso eólico se forrasen a costa de todos e a costa dos impactos ambientais no noso país. E o que se nos presenta hoxe son os intentos simplemente de salvaguardar os intereses duns poucos, en vez de debatir o modelo de un futuro para todos. En este contexto, pretender resolver a situación de eólico con este texto, en lectura única, para nós, señor conselleiro, unha tomadura de pelo. Non nos vale este modelo, non nos vale o modelo do concurso, porque é o modelo da monopolización do vento. Non nos vale porque non é viable, nin é eficiente, e só funciona se todos pagamos eses beneficios para uns poucos. Pero, para que o que vostedes pretenden, que simplemente salvaguardar os intereses dos adxudicatarios, facilitando esa recuperación dos xabais, o debate, a transparencia, evidentemente, non é convinte. Para o que nos defendemos, a democratización da enerxía, donde todos nos beneficiemos, a reducción da dependencia enerxética, o modelo descentralizado adaptado ao país, para o fomento do autoconsumo, para un modelo con menor impacto ambiental, fai falta un debate aberto á sociedade, un debate demorado, un debate en profundidade para cimentar o futuro, e non en lectura única. E xa falando de lecturas, no caso do eólico, recomendo a lectura de Gustavo Adolfo Bécquer, Aquellos tiempos no volverán. E aqueles tempos do concurso eólico, señor conselleiro, non volverán. Lo que hai que prepararse para os tempos que van a vir realmente. Moitas gracias.